lamento. É mellor entón fuxir, resguardarse na garida. O tornado deixa atrás a terra máis ferida. Vou a probar cervexas. Moi ben, vivindo en Kansas, un lugar seguro. Ai, ai, aquí están, aquí están. Ai, que ben, que ben. ¿Qué pasa? ¡Totó! A onde vas? ¿Qué pasa? ¿Vistedes a Totó? No. ¡Ay, Totó! Tranquila, ya aparecerá. Claro, non te preocupes. Como volva a meterse en problemas, vai ver. O que lle vai pasar? Ai, pois non sei, podería... Xa sabedes que se leva moi mal coa señora Rottermeier. Sí, colleu unha manía que non lle tiñas tanto medo, home. Volve a meterse na súa horta. Non quero nin pensar, pobre Totó. É un can moi listo. Seguro que se escapa sen que o atrape. Sí, é moi rápido. Como unha fera. Non o atrapará, non temas. É que non é iso, é que non debería meterse na súa horta. Por qué? Pois porque non está ben. Este é o seu lugar e aquí onde debería estar. É que ten de malo explorar. Debería ser máis obediente. Iso que máis me gusta ler. É un canciño valente. Dos, nesta vida hai que arriscar. Do outro xeito nada se consegue. Escolta. Se algo queres aprender, para adquirir coñecementos, nesta vida hai que arriscar, fora eses lamentos. Pode ser que cague así, e que te caer de malo, erros podes cometer, só tes que aceptalos. A señora Rottermeier! Corrade! Un tornado, odio os tornados. Me parece que vai sendo fortes, así que veña. Deixa de a tarefa recoller. Sí, agora vou, señora Emma. Veña, rapaces, a Teño recoller. que ir buscar a Totó, non pode quedar por aí só. Agora non escoitaches. Un tornado está a piques de chegar. Pois por iso, Totó! Vai para casa, Totó sabe volver. Pero se o levo tornado non. Hey, veña, axudade para a calora, que está moi nervoso, non quere entrar. Totó! ¡Ven, bonito! ¡Totó! Ai, vai para casa, Dorothy, Totó sabe volver. Veña, Dorothy, corre. ¡Totó! Hey, veña, axúdame a empurrar. A de tres, colle por aí. Corra. Dúas, Dorothy, a onde vas, Dorothy? Vamos, axúdanos. A de tres. Cultura todos os días.